Moi boas, María. Estamos en tempo de Antroido. Estamos en tempo de Antroido. Ui, non sei falar. Estamos en tempo de Antroido. E entón, o que fixemos pois, foi seleccionar un libriño que teña que ver con Antroido. Non? Sabes que nos últimos anos estás empezando a recuperar. Había algúns que estaban prácticamente desaparecidos, había outros que se conservaron, pero en menor medida, digamos, non como agora. E houve algúns, pois mira, como este, que se chama o Antroido de Samede, concello de Paderne, aí pola zona de Betanzos, máis ou menos, sí. Pois Emilia Cajiao Sánchez o que fixo foi escribir este libriño titulado Historia e recuperación do Antroido de Samede, falando pois ca xente desta aldea, porque realmente Samede é unha aldea. É unha aldeiña, sí. Falando con eles, incluso eu creo que obligándose en certa medida a facer memoria, pois recolleu este libro e pareceme que está moi ben porque pon orixe da recuperación, é dicir, a conta de que se foi recuperando eso, e especifica un pouco todo, pon o Antroido de Samede onte, e logo, cada un dos días, o domingo de Antroido, o luns, o martes, cada un dos días, o que se fai, o que é típico, non? E hai, por exemplo, un dos capítulos está dedicado á muñeira cruzada de Samede, e di que esa muñeira, por exemplo, levaba 40 anos sin facerse, sin bailarse. Sin bailarse. E gracias a unha muller, no 2007 empezouse a facer de novo, porque esa, claro, 40 anos sin bailarse, os rapaces, non, decir, a xuventude non a coñecía, claro, siquera, claro, non? Entonces decía que era un dos momentos culminantes do Antroido, porque as parellas botaban moito tempo ensaiando esa muñeira cruzada, preparando os traxes a propósito para bailar esa muñeira, porque era eso, digamos, o momento máis importante dese Ademais, Antroido, teñen, non? Tamén unhas caretas particulares, traxes, sí. De traxes. Bueno, como cada un, en cada zona, verdad, inda que algúns teñen similitudes, sí, ao final, sí, final hai algo que os diferencia, sí. Sí, por exemplo, eles hasta teñen unha muñeira particular, cruzada, que acabas de decir. Y, ademais, este ano, o Museo do Pobo Galego ten unha exposición dedicada a este Antroido, Antroido de Samede. Creo que é importante que coñezamos todos estas características de cada Antroido diferente en toda Galicia, porque además enriquecenos a todos, porque falamos sempre dos de Ourense, dos de Ourense, pero bueno, sempre, dos de Lugo, non moitos dos de máis, pero hai algún máis por aí así. Que sí, sí, además moi particulares, e tamén creo que perdeuse porque hubo moita migración, a aldea quedou con pouca xente. E despois tamén foron morrendo os máis maiores. Pero tamén tiveron que facer un exercicio de memoria. Sí, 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 exercicio de memoria, buscarnos nos fallaos, buscar nos baúles, en todas partes as fotografías, eso, exercitar a memoria para recuperar este Antroido tan particular, e ademais bonito tamén, como todo, con moito colorido, aínda que o libro, a portada do libro sea en blanco e negro. Pero... Pois xa saben, o Antroido, bueno, en blanco e negro porque vamos hacia atrás. Entonces xa saben, historia e recuperación do Antroido de Samede, de Emilia Cajiao Sánchez. Non o perdan.